Dirixe Xavier Villasenín Codesino. Brisas da Terra, un veterán de estas jornadas, que tamén ten boa plaza, o que vexo, está na casa. Brisas da Terra vai nos ofrecer danza de Santa María de Pisadoira. Esta danza é máis coñecida polo nome de danza do Muiño, pois no precorrer da danza todos os xiros e evolucións semellan ao muiño, tanto de auga como de vento, en continuo movimento. Danza de Santa María de Pisadoira polo grupo de danzas Brisas da Terra de Santiago.